Boas estresadas, esta semana no noso diccionario imos falar de algo que comeza coa letra O, de orientación sexual. Como sempre, imos consultar o diccionario da Real Academia Galega, que define orientación como a determinación do lugar ou da posición en que alguén se atopa con respecto aos puntos cardinais ou a calquer outro punto de referencia. E sexual, pa que o imos buscar, e do tal, vainos a decir relativo ao sexo, obvio. En resumo, refírese ás persoas polas cales nos sentimos atraídas físicamente ou emocionalmente. Esta atracción pode ser sexual ou romántica. Sí, sí, se deso xa falamos na A e na D. Certo, no vídeo da sexualidade e da bisexualidade. Pois ben, imos recordar que a orientación sexual non é escollida. Vamos, é innata. Isto vai para aquelas persoas que ainda pensan que son fases ou que é unha enfermidade, algo curable. Pois non. Por moito que mandedes os vosos fillos ou fillas a terapia, non van a cambiar. É como se intentamos facer entender a unha galiña que é unha oca. Bueno, igual, se facemos como ambientalista, inose, podemos conseguilo, non? Pero cando remata inose, segue sendo unha galiña. Por que unha galiña? O único curable é a intolerancia e a discriminación a quen non segue a norma. Que, por certo, as normas feinas alguén, guiño, guiño. Esa norma é a heterosexualidade. Partimos de que todo o mundo é heterosexual, pero sabemos que non é así. E se partimos de nada? Mellor non será, porque existen moitas orientacións sexuais. Quedouvos claro? Vémonos para a próxima semana, ca seguinte palabra do noso diccionario. Chao!